A Corporación de Boiro aprobou a participación do Concello no Postplus adicional. Destinaránse os 349.000 euros que achega a Deputación a gasto corrente. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Boiro acolleu na tarde de onte a sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de outubro. Nesta ocasión leváronse na orde do día 7 puntos. O Goberno local tratou a participación do municipio no Postplus adicional da Deputación do presente exercicio. Achéganos ao Concello de Boiro 349.858 euros. Para participar en este POS, as bases o que indican é que se pode facer de varias fórmulas. A gasto corrente, que é a que nos traemos aquí, ou indicando proxectos directamente, ou tamén rebaixando a débeda que o Concello ten ca Diputación. Eso está nas bases, supoño que todos vostedes o saberán. A proposta que nos traemos aquí é adicalo a gasto corriente nas partidas de limpieza viaria e de recollida de residuos urbanos e, como ben dixo a compañeira do bloque, o que facemos é retrotraer desas partidas fondos propios para poder utilizalos sin as condicionantes que nos pon a Diputación á hora de facer uso dos fondos. Ese é o motivo que utilizamos xa en outras ocasións. Proposta de investir eses 349.000 euros a gasto corrente. O concelleiro de Boiro Novo, Xurxo Triñanés, afirmou na súa intervención que unha vez máis se aprobará un plan de obras e servizos sen obras. Este ano, o normal dos plans de obras é que trouxeran algunha obra. E entón, o debate do plan de obras era se as obras eran máis ou menos axeitadas, se eran máis ou menos pertinentes, se se atendían as demandas veciñais, se se incluía algunha proposta dos partidos da oposición. Os plans de obras discurrían por eses derroteros. Ben, é a segunda vez que nos traemos tedes un plan de obras destinado a gasto corrente, en Román Paladino e a grosso modo a pagar facturas. É a súa decisión, pero calquera veciño de Boiro que nos este vendo sabe que actuacións que fan falta en este concello hainas en todas partes. Mesma liña crítica que se grimiu o BNG local, sobre todo pola falta de diálogo do equipo de goberno. Ben, pois traen vostedes hoxe aquí a este pleno o POS da Deputación, o Plan de Obras e Servicios, unha cuantía que ven 350.000 euros que van destinados a gasto corrente. É unha decisión unilateral do goberno. Pódese destinar a gasto corrente? Pódese destinar a gasto corrente, responde á súa forma de xestionar os cartos, logo supoño que liberarán desas partidas cartos que a día de hoxe non sabemos a que proxectos van a ir destinados e, polo tanto, ímonos a abster. Pola súa banda, o popular Fernando García Dieguez apuntou que o goberno local destina a contía do POS adicional a gasto corrente para maquillar as contas. Mire, porque a mí lo que me sorprende es que no traigan alguna obra. Por ejemplo, una obra que ustedes anunciaron. Nosotros, cuando ustedes desmantelaron el parque del estuario del río Coroño, salieron diciendo que ya estaban elaborando el proyecto. Mire, ya tienen un proyecto y no van a gastar los 349.000 euros. Parque de la Cachada, pues ya que estamos hablando de parques infantiles, está bastante deteriorado. Este parque de aquí, de la Plaza Concello, debe ser el más utilizado del ayuntamiento, tiene 14 años. Creo que ya va siendo hora de que se haga por lo menos un lavado de cara, ¿no? El skate park, también denunciamos que retiraron ustedes allí una serie de elementos, de cabriolas para los niños, los iban a reponer, tampoco nada. A participación de Boiro no Postplus adicional investindo os 349.000 euros en gasto corrente foi aprobada por votos a favor do PSOE e 7 abstencións de PP, BNG e Boiro Novo. Outra cuestión que se tratou no pleno foi a aprobación definitiva do Plan Forestal Municipal. Mes 11 do 24 aprobas este plan inicialmente, ábrese período de exposición pública onde se presentan alegacións, no mes 5 do 25 resolvense as alegacións, estímanse algunha delas e apróbase o plan de xeito provisional á espera do informe favorable da Dirección Xeral de Defensa do Monte. En agosto do 25 a Dirección Xeral informa o plan favorablemente e hoxe traemos a pleno a aprobación definitiva. Cabe recordar que é a Lei 3/2007 a que obriga aos concellos a aprobar este Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, aínda que é a comunidade autónoma
E, polo tanto, a Xunta de Galicia quen ten competencia sobre a planificación e defensa do monte. Unha obriga máis na mochila dos concellos sin a financiación necesaria para poder poñer en marcha medidas locais de control e mantemento do monte. Plan que foi aprobado por unanimidade, o igual que o convenio entre o Ministerio do Interior a través da Secretaría Xeral de Institucións Penitenciarias e o Concello de Boiro para o cumprimento de penas de traballo en beneficio da comunidade. A bonificación ICIO contou tamén co respaldo de toda a corporación. O Pleno rexeitou con 9 votos en contra do PSOE a moción do BNG en relación coas liquidacións do SUR B1 B2 e deu luz verde á socialista relativa á proposta estatal de planificación eléctrica 2025-2030 e a Altri cos votos en contra de PP e a abstención do BNG.